Ola, que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe toca conversar con Darío Villanueva, o flamante director da Real Academia Española. Profesor Villanueva, moitísimas grazas por aceptar o convite que lle fai Correo Televisión. En primeiro lugar, noraboa. Moitas grazas polas dúas cousas, pola felicitación e polo convite tamén. Bueno, que tal estes primeiros días como máximo responsable da RAE? Moi ben, todo transcurre máis ou menos como eu esperaba. Aceleradamente, non? Con moita Sí, intensidade, supoño. pero a celeridade va no empleo, digámoslo, non? Por outra parte, eu xa estou un tanto acostumado a ese tipo de aceleracións por outras experiencias que tiven no pasado, non? Eu definiría todo coa palabra normalidade, normalidade dentro da relativa excepcionalidade que significa un cambio na dirección da Real Academia Española. Imagino que co móvil botando fume. Sí, eso sí, ese desde o primeiro día, así é asombroso ademais o servizo que pode facer este pequeno aparello, non? Cando unha circunstancia excepcional como esta se produce, con felicitacións, chamadas, comunicacións que chegan de todo o mundo en tempo, como se di agora, real, non? Sí, esa é unha novidade en relación a outras experiencias que eu tivera no pasado. Efectivamente, é dicir, cando se fala e se fala mal das novas tecnoloxías ata un punto, non? Porque teñen moito de positivo. Sí, claro, e ademais esa inmediatez de poder transmitir unha resposta a esos sentimentos xenerosos e sinceiros que se reciben desde moitas partes, non? Bueno, creo que comentaba vostede antes de empezar que o paraba xente na rúa tamén, non? Casi sí, como os políticos, pero non para increpalos, sino todo o contrario, non? Sí, especialmente aquí en Galicia, en Compostela, que é a cidade onde eu vivo, pero tamén en Vilalba, en Lugo, donde pasei as Navidades o Nadal, non? E iso a min encheme de ledicia, de satisfacción, porque son persoas que non me coñecen personalmente, eu tampouco a elas, pero que dinme sempre que síntense fachentosos do feito de que un galego fora elixido director da Real Academia Española. Entón, facer felices os demais sen ningún tipo de gasto, como é este caso, pois é verdadeiramente estupendo, non? Bueno, vostede ten dito que nunca soñou con ser catedrático, académico, que nunca soñou con ser académico, moito menos pensaría que algún día ia dirixir a RAE, non? Sí, sobre todo no sentido, algunhas veces fixeronme nestes días esa pregunta, non? Si eu desde pequeno estaba pensando, eso non ten ningún sentido, non? Cando un é un neno, pois dedícase un neno de Vilalba a vivir, non? E ás veces o que querería ser pois son cousas románticas que logo non se realizan, non? E isto é un resultado de unha serie de circunstancias, de combinacións. Efectivamente é certo que eu quixen ser profesor primeiro e logo profesor universitario a raíz dos meus estudos, pero a partir dese momento todo o demais, incluindo a época en que fun reitor da universidade, pois é como un agasallo, un regalo do destino que un non pretende nin moito menos, claro. Non hai mellor campaña de todos os xeitos que ter sido secretario da Real Academia, claro. Isto xa facilitou moitísimo camiño, non? Eso tamén fixeronme esa pregunta. A Real Academia Española ten un sistema que eu penso que é moi civilizado para resolver esos momentos de inevitável tensión que son as eleccións, non? Que afectan ademais a persoas. É que non hai campaña, non hai candidaturas. Todos os primeiros xoves de decembro elíxense os cargos que estén valeiros. E todos os académicos son candidatos, todos. Aparte de que hai unha circunstancia de que o que é elixido ten obriga de aceptar o cargo. Por exemplo, cando eu fui elixido secretario por primeira vez no ano 2009, eu estaba aquí na Rosaleda convalecendo dunha das operacións quirúrxicas que tiven por un accidente de automóvil. Chamáronme e dixéronme: acabas de ser elixido secretario. É dicir, eu non tiven ni siquiera a ocasión de votarme a min mesmo ou de non votarme. Bueno, como pasa nas comunidades de veciños, non? Que non se pode un negar. Bueno, ademais dos seus méritos académicos como filólogo, como crítico, ten vostede experiencia demostrada como xestor, e imagino que eso tamén influiría moitísimo, non?
foi reitor da Universidade de Santiago, eso está aí, eso tamén pesou, claro. Sí, si volvemos á pregunta anterior, eso estaba aí porque os 5 anos en que eu actuei como secretario, os electores, que son os membros do pleno da academia, os académicos numerarios, tiveron ocasión de ver como eu me comportaba, como facía as cousas, como orientaba os traballos da academia, e aí supoño que valoraron, aparte de cuestións evidentemente de tipo filolóxico e lingüístico. Na academia falase moito de todas estas cuestións, de modo que non é exclusivamente un ámbito en que un este falando todo o día de xestión. Por outra parte, o momento é especialmente favorável a este tipo de perfil como que poda ter un académico que ao mesmo tempo ten experiencia reitora. Eu non o digo gabándome en exceso desta afirmación que é certa, pero o feito de ser reitor dunha universidade histórica, dunha universidade tan importante como é a de Santiago durante 8 anos, púxome en relación con problemas, con situacións, con decisións que eran moito máis complicadas que as que se producen no ámbito da academia, que é moito máis pequena desde todos os puntos de vista, non? Hai que ter en conta de que a academia ten unha plantilla de 85 persoas, que é unha plantilla seria, evidentemente, ademais son persoas todas moi cualificadas, pero claro, a Universidade de Santiago tiña 3.500, 2.300 profesores e 1.200 membros do personal de Administración e Servicios. O presuposto da Real Academia Española son 7,5 millóns de euros. A Universidade de Santiago, na miña época, chegou a ter 150 millóns de euros de presuposto anual, non? Son dimensións moi distintas e non cabe para min ningunha dúbida de que aquelo foi unha ximnasia, foi unha preparación magnífica para agora actuar como secretario durante 5 anos e espero que me axude tamén a ser director. Como di vostede, a RAE ten un orzamento de 7,5 millóns de euros e arrastra un déficit de 2,5 millóns. A pregunta é inevitable, está en perigo a súa supervivencia? Eu penso que non. Agradezo esta pregunta porque quero puntualizar algunhas cousas. Desde o ano 11, é dicir, no exercicio do 11, do 12 e do 13 e do 14, os ingresos diminuíron e os gastos estaban moi consolidados e o resultado é un déficit anual de esa cantidade que se dicía. Pero a Academia non está endebedada, non ten ningunha débeda porque houbera unha moi boa xestión económica, a Academia non é manirrota e, polo tanto, tiña uns recursos propios, uns remanentes que permitiron atender a ese déficit e que incluso nos van a permitir desenvolver un plan estratégico a 4 anos que o que vai a conseguir é xa o equilibrio orzamentario. Para manter o desequilibrio actual durante a vixencia do plan estratégico, que desde o 15 ao 18, a Academia non vai a necesitar ningún xuro, non vai a necesitar ningún endebedamento. Ten recursos propios para atender a esa situación. O que si é certo é que se en 4 anos a Academia non conseguira equilibrar ingresos e gastos, entón sí que se empezaría a producir unha situación perigosa. Pero eu penso que non. A Universidade de Santiago, sendo eu reitor, chegou aos 5 séculos de vida, non? Eso significa moito, eso significa que hai unha rexa impronta que garantiza que esa institución siga. Algo parecido pasalle á Academia cos 3 séculos que acaba de cumplir, non? Eu son optimista, pero non un optimista por falta de información ou por inconsciencia, sino, penso eu, polo aval que dá a fortaleza de unha institución como esta. Bueno, con ese plan estratégico baixo o brazo, foi vostede ver o ministro Wert, creo que o mesmo día que tomaba posesión do cargo, xa lle explicou un pouco de que ia o asunto, creo que o atopou receptivo. En todo caso, supoño que non conta con que o Estado aumente a súa aportación á Academia, non? Iso case se pode descartar nos tempos que corren. Claro, o orzamento deste ano xa está aprobado, mantén igual, non? Non, en primeiro lugar, eu fun, porque foi o propio ministro o que me pediu que fora,
o que non quere dicir que non sería eu quen lle pedira o mesmo, non? Bueno, pero agradécese tamén, non? Claro, sí, o día de 12 de decembro, cando me chamou para felicitarme, estivemos falando, entón quedamos en que sería conveniente... Xa se coñecían vostedes? Sí, e que ademais o ministro Ver casou en Santiago. Eu estuve na súa boda en Santiago. Incluso recordo o agasallo que lle fixen, unha máquina de escribir Olivetti Pluma. Estou falando, se a miña memoria non me confunde, do ano 74 ano 75. Entón, eu xa o coñecía de antigo, non? Pero o que lle comentei foi que sí, que tiñamos que vernos, e resulta que a media hora o gabinete do ministro chamou, dando xa hora e día no Ministerio. Entón eu fun a explicarlle simplemente o que esa mesma tarde ia explicarlle eu aos compañeiros da Academia, que era o programa de actuación, non? Non exactamente para pedirlle nada, sino simplemente, en principio, para que el coñecera cales eran as nosas intencións a través do programa que eu quería desenvolver. E logo, a partir de aí, pois xa haberá ocasións de volver en detalle, pero é importante tamén a actitude que manifestou, que tampouco é de sorprender, porque a Real Academia Española non é, iso é importante dicilo, non é un organismo do Estado, non é a administración pública. É totalmente independente. É unha creación peculiar desde o seu nacemento, que eu vencellaría o que modernamente chamamos a sociedade civil. A Academia empezou porque 8 ilustrados empezaron a reunirse, logo foron 12 e despois 24. Empezaron a maquinar que poder facer a prol da lingua castelán. Entón, constituíronse e comunicaron a súa constitución ao rei. O goberno de entón, o Consello de Castilla, mostrouse totalmente contrario á creación da Academia, pero a Academia creárase por si mesma, é dicir, autónoma, non podía o Consello de Castilla impedilo. E un ano máis tarde o rei Felipe V puxo a Academia baixo a súa directa protección. E dai ven o de Real Academia Española. Pero nunca foi un organismo de iniciativa gubernamental, nin tampouco de iniciativa real. Foi, digamos que, acollido pola protección do rei, pero non naceu por iniciativa tampouco de Felipe V, non? Entón, esa circunstancia fai que teñamos independencia, coa ventaxa e os inconvenientes que isto representa, pero ao mesmo tempo unha personalidade ben definida e a título, digamos, de referencia dentro do que é o goberno, estamos no ámbito da educación. Eso é certo, como o resto das academias das distintas especialidades, non? Por lo tanto, o ministro de Educación é quen ten que recibir as informacións primeiras sobre o que a academia fai. Bueno, ese plan estratégico o que pretende, por un lado, que a academia consiga máis cartos para garantir a súa supervivencia, lóxicamente, e logo, por outro, que os académicos poidan dedicarse ao que teñen que dedicarse, non? A facer o dicionario, non? E non ocupar o seu tempo en outras cuestións empresariais. Sí. Nunha entrevista que me fixo un dos máis importantes diarios de Chile, non é El Mercurio, chamase La Tercera, facíame unha pregunta, digo, interesante. Decíame, vostede que é profesor de literatura e agora vai ser director da Real Academia Española, por onde enfocará máis as cousas? Polo lado do romanticismo ou polo lado do realismo, non? Entón, eu contesteille que polas dúas bandas á vez. Romanticismo para manter a misión da Academia, a que reuniu aqueles ilustrados hai 300 anos, que sigue sendo a misión que a Academia ten que desenvolver, a nosa e as outras academias de linguas que, por exemplo, hai en España, non? Fundamentalmente, traballar a prol da unidade da lingua cos instrumentos que temos, que son os diccionarios, as gramáticas, as ortografías, os libros de estilo, os libros do bon falar e do bon escribir, e a atención ás obras literarias, non? Eso sería o romanticismo, manter unha misión que ven de 300 anos atrás. Pero, por outro lado, está o realismo, que hoxe vivimos no século XXI. As cousas están cambiando moito. Un diccionario no século XXI pode seguir sendo un libro como foi o diccionario que se empezou a
crear en 1713 que empezou a publicarse en 1726? Evidentemente non. Isto leva a unha dimensión de xestión, a unha dimensión que inclúe aspectos tamén económicos, incluso empresariais. Cando eu falo dunha plantilla de 85 persoas, isto é unha pequena e mediana empresa que hai que atender e que hai que defender a continuidade desa plantilla, porque son persoas formadas especificamente para traballar no que están facendo, moi cualificadas, non? Polo tanto, o problema estaba que últimamente, por causa da crise, o pleno da Academia tiña que estar dedicando máis tempo a estas cuestións con unha efectividade relativa que os asuntos sustantivos. Ben é certo que non se perdeu o ritmo, porque hai que pensar que desde o ano 2009, eu xa estaba na Academia, desde que empezaba a ser secretario, a Academia publicou unha gramática monumental con dúas versións, unha mediana e unha escolar. Publicou unha ortografía monumental con unha versión escolar e incluso un caderno ortográfico. Unha fonética que forma parte da gramática, un diccionario de americanismos e, finalmente, a 23ª edición do diccionario. É dicir, que traballo se fixo moito, pero este último ano foi especialmente, o diccionario xa estaba feito, pasa que o proceso de edición é longo, non? Dura prácticamente un ano enteiro, pero os traballos estaban feitos. E resulta que o pleno tivo que estar centrado, sobre todo, en cuestións deste tipo, ademais con unha tensión de crise, de mentalidade de crise, da que hai que sair actuando, e para actuar hai que ter instrumentos, e os instrumentos necesarios, máis axeitados neste momento, pasan por esas fórmulas de xestión que deixen que a Academia sexa non unha empresa, senón unha academia, pero que teña o reforzo dunha xestión profesional. Unha sociedade de xestión, de xestión, sí, que é propiedade da Academia, que dirixe a Academia, que o seu Consello de Administración está constituído por académicos, entre os que hai persoas de unha recoñecida competencia no mundo da empresa. Por exemplo, un dos académicos galegos, José III Lomba, é un importante catedrático de Economía e tamén unha persoa moi vinculada a grandes empresas. É dicir que tamén dentro do ámbito dos académicos hai persoas, pero non todos temos esa mesma competencia. Bueno, antes falábamos da saúde da Academia. Goza tamén de boa saúde o español, que este é a pregunta de sempre. Sí, eu non sei que médico lingüístico podería emitir un certificado desas características, non? Unha lingua é algo enormemente complexo, e non digamos cando é unha lingua espallada constantemente, coa incorporación das novas xeneracións, dos novos estímulos que veñen da sociedade, da economía, da cultura, pero que veñen tamén da tecnoloxía. A tecnoloxía está cambiando continuamente a nosa relación coa comunicación e incluso tamén coa propia linguaxe, non? Logo, o que falaba eu do espallamento xeográfico, é unha lingua que está en 4 continentes presente, non? Todo isto fai moi difícil emitir un xuízo sobre saúde. Os feitos indican que neste momento, pois, xunto co inglés e o chinés, o español é unha lingua xa que poderíamos dicir global, non? Moi por enriba de outras linguas importantísimas que non teñen o mesmo pulo. Hai que dicir, de todas formas, que todas as linguas, todas, as máis grandes e as máis pequenas, son instrumentos perfectos, son instrumentos extraordinarios, dunha riqueza instrumental e cultural verdadeiramente asombrosa, non? Pero logo, efectivamente, a historia produce estos feitos. Eu sempre o digo, é unha exageración cicais, pero ten sentido. O inglés ganou a Segunda Guerra Mundial. É dicir, que o resultado da Segunda Guerra Mundial foi o que determinou que o inglés pasara a ocupar o primeiro lugar en prácticamente todos os ámbitos, cousa que antes non ocurría. Por exemplo, no mundo da ciencia, o alemán era a lingua científica por excelencia, e foi desbancada desa posición. O francés era a lingua da diplomacia e das relacións exteriores, e
un cataclismo terrible como foi a Guerra Mundial, cambiou esas cousas, non? Non quere dicir que con eso eu sexa favorable o crecemento das linguas por causa das guerras, non? Estou falando simplemente duns feitos, non? Claro, do que ocorreu. Si se pregunta pola saúde do español, non hai que emitir unha resposta pesimista, porque os índices demográficos son moi claros, o crecemento demográfico é fundamental, incluso hai sociolingüistas que adiantan, eu non acabo de velo claro, pero que din que en 50 anos o país de máis hispanohablantes vai a ser os Estados Unidos de Norteamérica, que xa é o segundo neste momento, despois de México, non? A min costa creer isto por unha razón. México ten 115 millóns, e ademais teñen unha tasa de fecundidade moi alta, entón que Estados Unidos creza moito está ben, pero que ademais sexa capaz de superar o propio crecemento que México seguirá tendo, pero, en fin, hai sociolingüistas que o sosteñen, non? Pero o demográfico non é o único argumento, é moi importante ter en consideración os aspectos culturais, económicos, sociopolíticos, etc. É dicir, a influencia dunha lingua vai tamén emparellada coa influencia complementaria que lle poden dar cada un destos elementos ou factores. E a vostede preocúpalle que utilicemos cada vez máis anglicismos, neoloxismos, estas palabras que collemos prestadas de outras linguas? Eso preocúpalle? En principio non, por unha razón. A historia das linguas é unha historia de mestizaxe continua. O intercambio de terminoloxía entre os idiomas, eso sempre existiu. Supose que enriquece, non? Claro, o castelán ten un componente, por exemplo, léxico do árabe elevadísimo, pero ten, por suposto, moito do grego, ten moito do latín, e agora está sufrindo, entre aspas, non? Unha presión forte por parte do inglés, igual que no século XVIII, cando se creou a Academia, era o francés, o idioma que parecía que estaba ocupando demasiado espazo, e os puristas creían que isto iba a ser terrible, e ao final non o foi tanto. Polo tanto, en principio, este é un proceso absolutamente normal. Por exemplo, o inglés é un idioma que, en canto a léxico, ten unha porcentaxe moi alta de latín. E tamén, en canto ao léxico, en parte é unha lingua neolatina, porque hai moitísimas palabras do inglés que proceden directamente do latín. A veces teñen doblete da palabra anglosaxona, pero isto é así. O que sí é preocupante é digamos, entregarse de maneira frívola e reflexiva a palabras do inglés por unha especie de moda, por unha especie de esnovismo, que por outra parte indica case que un complexo de inferioridade, non? Sin que sea necesario facer isto, non é igual... Cando nós temos palabras que é o mesmo. Vou poñer un exemplo que penso que visualiza moi ben isto que estamos a dicir, non? Agora, desde hai uns poucos anos, hai un invento tecnolóxico utilísimo que son o que os ingleses chaman tablet. Tablet non é unha palabra inglesa, é unha palabra que ven do latín, pero que o inglés adaptou. Ben, o que é absurdo é que en castelán se diga tablet e non tableta, porque tableta é unha palabra que existe xa no castelán. Ben, é certo que con outras acepcións, a tableta de medicina ou a tableta de chocolate, non? Pero unha terceira acepción que é simplemente, en vez de tablet, decir tableta, porque ademais decir tablet ten unha serie de problemas correlativos, como é que, seguro que se fixará usted que unhas veces utilízase en masculino e outras veces en feminino, o tablet ou a tablet, e non digamos o plural. Tablets, STS, é contrario á prosodia do castelán, que necesita unha vocal entre o T e o S, non? Así que tableta. Eso sí que, claro, tableta que é moito máis que é o que ademais está no diccionario, despois de... Porque aí, ademais, a discusión que tivemos no pleno da Academia foi moi interesante. Tiña unha contrapartida que a min gustábame moito, que era tablilla.
porque históricamente as tablillas foron soporte da escritura, igual que son agora as tabletas informáticas, as tablillas de cera, as tablillas de barro, as tablillas incluso de madeira, non? Pero nos estas decisións procuramos tomalas en función da gran base de datos con que contamos, que ademais é Guillermo Rojo a que o dirixe. E comprobamos que no mundo hispanoamericano tablilla utiliza pouquísimo, en cambio tablet sí. Era moito máis lóxico, natural, o éxito máis fácil de conseguir de implantación de tableta que de tablilla. Bueno, pois habrá que traballar para implantala, non? Eu pido que sí, eu pido un esforzo entre todos, que é un esforzo que penso que ninguén vai a quedar derrengado por el, en vez de decir tablet, decir tableta. Bueno, o primeiro esforzo é que pedirlle aos medios de comunicación, non? Claro. Non sei se vostede aí se bota moitas veces as mans á cabeza, non? Non, moitas veces non, pero... Algúnha sí, claro. Algúnha vez sí, sobre todo pensando en que despois da educación, o instrumento máis poderoso para contribuir ao bon uso das linguas é precisamente o conxunto dos medios de comunicación. O poder que teñen vostedes é verdadeiramente extraordinario, porque teñen referencia, a educación concéntrase nunha etapa da vida, en cambio a comunicación e a información acompáñanos sempre. Un vai á escola, á universidade, ao instituto durante X anos, agora falase moito da educación continua, pero en fin, isto é así. En cambio, a información está desde que un é neno hasta que un morre, ademais con un prestixio evidente pola propia tecnoloxía que roupa o feito comunicativo, incluso a prensa ten o prestixio da propia escritura. Dicía Bertrand Russell que o gran perigo, o gran erro dos lectores de prensa é que confundimos a verdade con corpo de letra número 12. O sea, que basta que algo este escrito en un titular para que pensemos que aquelo é verdade, non? O sea, que hai un elemento de influenza, de prestixio, que crea tendencia dentro dos que escoitamos a televisión, a radio, leemos a prensa. Se algo vai mal desde o punto de vista da corrección, desde esa enunciación que vostedes fan, os resultados poden ser moi negativos. Bueno, vexo que é bastante benevolente cos medios, non lles daría en todo caso aos políticos, por exemplo, algún tirón de orellas cando se escoitan falar vostede, por exemplo? Sí, a mí non me gusta nunca generalizar, porque cando se generaliza cométense moitas injustizas. Políticos hai moitos, profesores hai moitos, académicos hai moitos, bueno, académicos quizás non tantos, presentadores de televisión e periodistas tamén, non? Entón, hai uns que son dunha maneira e outros que son doutra. A min o único que me preocuparía é que un político despreciara o feito incontestable de que o instrumento máis poderoso que ten para facer política é a palabra. De feito, os políticos están no Parlamento. O Parlamento ven de parlar, é dicir, é o lugar onde se fala. As diferencias... As veces saberros. Sí, as diferencias ideolóxicas ou de intereses resólvense civilizadamente mediante o Parlamento, mediante a parolada, a falar. Polo tanto, en primeiro lugar, non tratar ben a lingua, e non procurar ser abelencioso no uso dela. A retórica, que é unha das bellas disciplinas referidas á lingua e á comunicación, a inventaron os griegos, os sofistas, os gregos, para precisamente actuar políticamente. O sea, que a retórica estaba a carón da política. Aristóteles escribiu senllos tratados sobre política e sobre retórica. E tamén está, por suposto, a dialéctica, que se refire máis ben á construcción do argumento. E así é como se moven. Eu hai anos, cando estaba precisamente convalecendo do accidente de coche aquí en Santiago, pois escribín un ensaio longo que se publicou nunha revista Claves de Razón Práctica, estudando os discursos da campaña electoral de Barack Obama cando chegou a ser presidente dos Estados Unidos, non? Incluindo os discursos que el pronunciara na campaña para ser candidato do seu partido, o sea, que dúas tandas, non?
os estudiei á luz dos principios da retórica griega. Era impecable, é dicir, que Obama era un gran orador e utilizaba exactamente os mesmos recursos que se utilizaban en Grecia 4 séculos antes do nacemento de Cristo, no? Cando as orixes da retórica. No? Entón, se un político non ten moi claro isto, e sobre todo non o exercita e non o executa, chirría, é como si, en fin, un artesán do vidro, pois, un manazas, non? Hai que saber traballar á altura do obxecto co que se traballa. E non só no Twitter, no que tamén, por certo, meten bastante a pata, sen querer xeralizar. Bueno, quedaría falando con vostede de moitísimas outras cousas, pero non temos tempo. Simplemente dúas cuestións. Unha, que seguiremos vendo por Compostela, porque vostede seguirá dando clase na Universidade de Santiago e seguirá vindo aquí sempre que poida. Non, a miña casa está aquí, eu estou empadronado aquí. Que ven todas as semanas e seguirá sendo así. Eu voto aquí, o fixen durante estes 5 anos sendo secretario da Academia. Agora, probablemente, o director ten algúns compromisos. Eu penso que en canto traballa moito máis o secretario. O secretario é o auténtico currito da casa. Pero igual a xenda é máis complicada no caso do director, non? Hai cecais moito máis viaxes a América, eu marcho a semana que ven a Panamá e a seguinte a Puerto Rico, porque o director da Academia é tamén o presidente da Asociación das Academias da Lingua Española, a SALE, que son 22, e vai haber agora pronto unha 23ª, porque está en trance de constitución a Academia Ecuatoguineana da Lingua Española. No? Entón, eso sí, xenera viaxes. Eu, como secretario, a semana anterior das eleccións estiven en Guadalajara, México, no? Na Feria Internacional do Libro. O ano pasado estivera tamén outra vez en México, unha vez en Ecuador. Pero o director, como presidente de ASALE, ten neste sentido un compromiso moito maior con América. Bueno, e a última, pídolle que nos recomende unha lectura ou unha película, que sei que tamén lle gusta moito o cine, así para pechar a entrevista. Pois eu son... Sairá co Quixote, como sempre. Sí, pero dá a sensación de que xa non vou a ter éxito, pero é que hai que ir ás cousas fundamentais, non? Concretamente a Academia acaba de publicar unha edición do Quijote adaptado por Arturo Pérez Reverte, que é un encargo que a Academia tiña desde o ano 1912, que se lle encargou que fixera un Quijote popular e escolar. E agora cando o fixemos, non? Pero eu, se non el Quijote me apretan para que diga algo, eu sempre tiro cara á poesía. No? A poesía é a expresión máis sublime da lingua. A lingua, que é un instrumento tan práctico, ten a capacidade prodixiosa de crear beleza, e a beleza mellor que crea a palabra é a beleza poética. En xeral, todos os grandes poetas gustanme en todas as linguas en que podo leelos, porque, eso sí, un poeta non se pode traducir. Logo, en canto a cine, eu acabo de ver a Esmorga. Non é a primeira versión da novela de Eduardo Blanco Amor. Recordo a anterior en que o papel protagonista o facía un compañeiro de Academia, José Luis Gómez, non? Pero esta nova versión pareceme estupenda. Está tendo éxito. Deixámolo aquí, despedimos o director da Real Academia Española, Darío Villanueva. A todos, moitas grazas por seguir unha semana máis o Estelae. Vémonos dentro dunha semana para conversar, como facemos sempre, cos protagonistas da actualidade.